Termalismo fixémonos eco das demandas de un das demandas que máis se nos fixo no Concello debido á gran abundancia de mascotas que cada día ten a xente e de contar cun espazo público adecuado para eles. Foi unha inversión participada totalmente polo Concello do Carballiño, pola Concejalía de Medio Ambiente e Termalismo, que fixemos un esforzo máis para seguir adiante nos servicios públicos, facilitar a convivencia en todo este mundo de mascotas. Así como ter animais é un dereito, tamén hai unhas obrigacións, así que desde o Concello sí que pedimos a colaboración de todos os usuarios de mascotas e aqueles outros que non teñan mascotas de reservar e coidar as instalacións. Sí que recomendo a xente que utiliza o parque canino que lea os cartéis, vale? Sobre todo a hora de traer os cans, as portas teñen que estar sempre pechadas, vale? Para poder soltar os cans sen peligro ningún. Hai que ter en conta que hai que ter o recinto limpo, recoller os excrementos, conta con dúas fontes, conta con diversos elementos de entrenamiento e de xogo, e bueno, de nós depende que este parque perdure. Entonces, unha das condicións, inda que o Concello faga a súa labor de recollida e limpeza, é obrigatorio e conveniente que cada usuario teña en conta a súa responsabilidade.